Yayito, ahí tienes que meterte antes, oh. Sí, soltaste a pedra, non? La soltei. É que aquí arranco de aí, saltas a pedra, que é onde está Yayo, dixe sigues por arriba. Número 2 soñaba. Chatarrero vai vello, ahora xa é pai de familia, fuma a Cristo, ainda así... Ainda así pelea como un valiente, me cago en Dios. Esa é verdade. Dou fe. É que vai a Triños, non? Ya. Hai algunhas con alternativas, todo con alternativas, hai zonas un pouco máis seguras, mas un pouco máis caras. E non é sal justicia. Pero non é tanto, despois as contas, vamos todos juntos, non queda nada tirado, que é o importante, sabe que o rodando. Esperamos que o entende? Ay, Yayito, mira como dice o Yayito, díchelo, Yayito. Yayito, Andar muitísimo máis, faz 100 km ben, es andar 100 km, non pode ser, hai algunha zona, a mellor tes 4 ou 5 tiraleras, así un poquinho complicadas de enredar, pero o resto é tu andar, entende? Se andas 100 km non pode ter... Non pode ser así. Ahora é precioso. A zona ali é que se promete. Esto é... Aquí vimos entrenar para Trillos de Loñoso. Hombre, que xa non queda nada. Por freire como quere ir, ten que carburar de outra maneira para estas cousas. É que ten a paja non. A do niño é finísimo. Ten cuidado no lanzamiento, que non se dé a volta. Ahora va máis campo, non hai máis. Coloca, Yayo, coloca. Bueno, Freire, ao final chegou ao río. Está queimado como un amor. Pois ahora para que vamos non é moito menos. Hai dúas pedras ali, pero joder. Ten que ir un poquinho máis atrás. Un poquinho máis atrás. É un golpe de amortiguación. Aí, pasou. Aí mellorou. Pasou. Vale. Pasou. Dios, que la quema viva. Está aí derreter o pistón. No, que xa non ten nada, xa dixo. Vale, acabamos.